homes e mulleres de Pontevedra, no ano en que perdemos o grande artista e mellor amigo Manuel Moldes, e nas portas de 2018, o ano en que o século XXI fai a súa maioría de idade, permitídeme chamar a atención sobre o presente e o futuro da nosa cidade. Desde a Rúa Cruz Vermella diríxome aos veciños de todas as parroquias, barrios e rúas, incluída esa que o non grato segue chamando Salvador Moreno. Recomendamos e se volve por ela a carón do Gafos que teña presentes aqueles versos pasa río, co teu maino rebulir. Escribiu no Rosalía Castro a figura que dignificou unha rúa ata entón ensuciada co nome dun militar golpista. Para 2018, María Pontevedra conseguiu do equipo que leva gobernando o Concello todo este século que teña en conta outras prioridades, ademais das festas e propagandas. Facendo bandeira da reparación de injustizas crónicas, débese a insistencia do noso grupo o compromiso orzamentario coa renda social municipal para unidades de convivencia en risco ou exclusión, co plan de emprego juvenil para mozos sen emprego nin trazas de telo e coa integración ao transporte metropolitano para que os nosos deixen de ser os únicos menores de 19 anos de toda Galicia que non poden viaxar de balde en autobús. Tamén conseguimos corrixir a tendencia deste alcalde e goberno de veteranísimos a mirar en case en exclusiva pola Milla de Ouro, a este paso Boulevard Amancio Ortega, facendo que miren tamén polos barrios e parroquias esquecidos. Refírome a Monte Porreiro, onde impulsamos o soterramento da liña de alta tensión e do seu transformador, a San Roque, onde se van satisfacer demandas da Rúa da Ponte Nova, o Castañal, con melloras na accesibilidade, ou a Mollabao, onde o compromiso é redactar un plan de reforma. E tampouco non esquecemos demandas de Verducido, Bora, Mourente ou Lourizán, co propósito de deter a sangría que fixo que os residentes no rural pasasen de ser máis do 30% do total a menos do 25%. O malo é que a aplicación de todo isto queda somente en mans dos responsables, precisamente, de que o panorama actual sexa o que é. Os mesmos que se fixeron acreedores da distinción de corazón de pedra, por consentir que o noso sexa un concello pobre en gasto social, o peor de Galicia e o segundo peor de España. Parece que Celso Emilio Ferreiros retrataba a eles cando dixo, no seu poema máis célebre, que os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan, feitos están, tamén, de pedra. Abonda xa de que Pontevedra siga pospoñendo indefinidamente os seus deberes, por exemplo, en materia de transporte. Está moi ben pedirmo a devolución da autoestrada do Atlántico para todos os galegos e, por tanto, tamén para nós, pero iso non exime o noso concello de reparar a anomalía de sermos unha capital sen buses ou microbuses urbanos. Tamén acumulamos un gran déficit en prazas de escolas infantís ou de residencias da terceira idade públicas, por non falar do urbanismo, sen un plan novo que dé a certeza aos veciños, mova a economía e ordene o quebracabezas caótico do noso rueiro. Os deberes que temos por diante incluen tamén, a respecto dos servizos básicos, unha aposta pola súa xestión pública, abandonando esa falacia de que é máis eficiente a privada, que é a que nos ten sen auga o saneamento a moitas familias das parroquias, ou non garante a recollida de lixo nas mellores condicións, nin a transparencia na implantación da compostaxe. Os deberes do Concello incluen, ademais, outra maneira de dirixirse e escoitar os veciños, que non sexa a de impoñerlles a adhesión incondicional. Son moitos deberes pendentes e a espera non de Godó, senón de que o Concello teña por fin un goberno de esquerdas. Thank you.